Maxia, teatro ou música serán algúns dos principais atractivos do Son de Nadal, a programación deseñada polo Concello para estas datas. A maioría das actividades irán dirixidas aos máis pequenos da casa. Como en anos anteriores, o Concello volverá a ofertar os obradoiros de Nadal. E despois, como ven sendo habitual tamén nos últimos anos, vamos a facer uns obradoiros e talleres para os máis pequenos, que serán o día 22, o 27, o 28 e o 30 de decembro e o 3 e 4 de xaneiro. Será de 5 a 7 da tarde. Tampouco faltará a visita de Papá Noel, o día 23, que visitará tamén todas as parroquias do municipio. Queremos seguir un pouco ca pauta que levamos a cabo ano pasado para que visiten as parroquias. Entón, este ano que fixemos temos un camión de bombeiros todo engalanado para o evento. Entón, intentará percorrer todas as parroquias para terminar despois aquí no núcleo urbano de Porto do Son para facer a recepción que ven sendo habitual, que antes se facía no polideportivo e que este ano, se o tempo nos deixa, farémola na esplanada portuaria. Como a novidade este ano, o Concello volverá a organizar a xuntanza de maiores. Será o día 26 no recén estreado local do Club de Xubilados. Está programado de 6 a 9 e haberá varias actuacións musicais. Está destinado para os xubilados do Concello de Porto do Son, previa inscripción por temas de aforo, tendo en conta o local e tal cual está a situación agora mesmo, e nació un pouco ca idea de reencontrarse logo deste tempo de pandemia, que poidan compartir e xerar outra vez un pouco de colisión entre este colectivo que entendemos que foi dos máis afectados debido á situación sanitaria. O día 29 pola tarde haberá atraccións infantís e hinchables no pabillón de Santa Irene, e o 31 na Praza de España unha festa con DJ cabina móvil, de 6 a 9 da noite. Non faltará tampouco a visita dos Reis Magos de Oriente, que visitarán todas as parroquias do Concello, para que ningún neno quede sen agasallo. Intentaremos abarcar todas as parroquias para despois terminar que a cabalgata, igual que na de Papá Noel, na esplanada portuaria. Dende o Concello fan un chamamento á veciñanza a participar nas actividades programadas. Iso sí, apelan á responsabilidade e a disfrutar destas datas con sentidiño. Pois é dicir, a xente que nos acompaña aquí en Porto do Son, que veña a disfrutar destas festas, sobre todo con sentidiño. Estamos nun momento de que están subindo os casos de COVID, por desgracia, pero bueno, esperemos a ver que non haga moitas restriccións e que podamos disfrutar destas navidades, sobre todo mellor que o ano pasado seguro, porque xa o ano pasado xa estábamos encerrados, como quen di. Este ano, polo menos, ainda que as reunións familiares non poden ser moi grandes, pois esperemos que sí que as podamos celebrar e que teñamos unhas navidades os máis normales posibles.